A ver, nós, a xentes do teatro, temos santos, é a nosa religión, o teatro, e entón, os nosos santos son, por exemplo, entre outros, San Guillermo Shakespeare, San William Shakespeare, e hai que respetalo, hai que veneralo, e facer as cousas que dependen da súa obra como é debido. Que é iso de facer Hamlet, que Hamlet sexa unha muller en vez de ser un home? Se ele escribiu que era un home, pois era un home, e punto, e a calar. Ou eu que sei, Ofelio, porque ademais Ofelia non é únicamente en Shakespeare que é Ofelia, é que en Mortadelo e Filemón, que tamén, cuidadito con Mortadelo e Filemón, porque unhas cousas van coas outras, tamén é unha muller, e que cacho de muller, e veñen estes agora a inventar. Agora resulta que non, que é Ofelio. Por favor. E ademais, Hamlet, xa o di a palabra Hamlet, traxedia, non é unha comedia, por favor. E máis, eu advirto, señores espectadores, que estén atentos, porque pode entrar alguén por esa porta, mentre esta xente este actuando, e ese alguén pode ser Shakespeare, que se levantou da súa tomba e que empece a dar estopa en todo o mundo que asista a este sacrilexio, por favor. E se é traxedia, non é comedia. Pero, en fin, mira, prefiro non falar. Mírenlo vostedes e despois xa...